Hoxe fixemos unha xornada sobre música galega actual, que non sei se coñecedes algo dela. Hai moitos grupos que están surgindo nas últimas épocas que cantan en galego e que pensamos que moita xente non coñece e que dan unha perspectiva nova o que é a música en galego, o que é a lingua galega e o que é para chegar a que a xente a fale máis, a coñeza, a quera ou non. Vale, aparte de toda a música que sai nos medios de comunicación, de as radios de los 40 principales, Rock and Roll, Cadena Dial, o que escoitedes, pois hai moita música en internet que queremos que coñezades. Os tres compañeros vosos van presentar a dous grupos, tres cancións dos grupos, que son un de Coruña e outro de Vigo, e aparte temos aquí a Paula Chávez, que é unha cantautora e colabora con varios grupos e que vai tocar unhas cantas cancións. E temos un rapaz que está chegando porque ven desde Cangas, que é un dos colaboradores dun blog que se chama Galiza Música, no que se colgan novas, crónicas, discos de descarga gratuita en galego. Vale? Pois imos comenzar xa, porque dimos con un chisco de retraso. Espero que vos guste. A este grupo cabalga estilos que pasan por o ska, a rumba, o reggae e o punk. Bueno, bos días, eu son Pauliña. Faime moitísima gracia agora mesmo estar aquí porque fai pouco estaba sentada onde estades vos. Son bastante xoven. A día de hoxe non me podía chegar a creer cando estaba aí que agora mesmo iba a estar eu falando galego. Porque foi polo meu propio pé que eu empecé a falar, a escribir e a cantar en galego. As miñas cancións, os grupos cos que canto e as colaboracións que fago son todo con grupos en galego. E a min, non sei, vou vos facer unha pregunta. Cantos daqui falades galego habitualmente? Habitualmente, o sea, o que nas vosas casas e coa vosa familia. Bueno, pois eu no voso caso, nese mismo momento non houvese levantado a mano, porque non o falaba. E xa vos lo digo. Eu escribía anteriormente. Sempre falaba castelán toda a miña vida, pero escribía en galego. Era unha cousa que non sabía por que estaba facendo. Entón dixen, xa que escribo en galego, vou empezar tamén a falalo. E me costou moitísimo, porque na clase se rían de min. Os profesores non, os profesores me apoiaron moitísimo, pero os compañeiros e tal, pois, de toda a vida facerme falar en castelán, pois, era difícil que adaptarme e todo eso. Pero bueno, despois todo foi moi ben. E bueno, o que vos quería decir, eu desde que empecé a escribir en galego dixen, vou a compoñer, porque toco a guitarra e me gusta. Pois teño vos que dicir que con sorte, a primeira vez que toquei a guitarra e din un concerto foi acompañada de unha persona que é bastante recoñecida no mundo da música, que foi Vitu Coneira, que é o cantante de Ruxe Ruxe, ten o Planeta Furancho, e fixemos unha versión que estaba en inglés, que dos Pixies, Where is my mind, e pasamos a galego, que se titulaba Onde está. Esa foi a primeira vez que subí un escenario, e ali me viron bastante xente, e foi cando empecín a colaborar con Nao, a facer música por min mesma, a gravar vídeos que me ofreceron gravar outra persona bastante recoñecida no ámbito musical que fai vídeos e fotografía, que se chama Pixelín. E bueno, eu estou comezando, fago cancións, son cantautora,
por medio das miñas cancións pretendo contar a miña vida desde un punto de vista bastante diferente, porque non dou a entender o que pasa, pero se vos explico a canción como pretendo facer agora, pois vos entenderedes, pero todo o que escribo é verídico e todo o que escribo son vivencias e situacións que intento transmitir. Non sou a mellor guitarrista do mundo, porque en realidade só sei facer acordes, que é o mismo que falla Justin Bieber, pero me gusta expresalo, me gusta facelo. Así como empezas ti, por exemplo, se eu agora che digo hola e che empezo a falar en galego, eu sei que ti me vas a acabar respondendo galego, tío, calquera de vos, de verdade. E cando vos digan que é de mala educación cambiar, cando alguén che está falando castelán e che digan que é de mala educación que ti lle estés contestando en galego, é mentira. Eu vos lo estou dicindo porque eu sei que unha persona entende falar galego, vos entendedes falar galego, verdad? O sea, non considerades que eu este facendo un acto de mala educación? Non. Por eso, porque hai comunicación entre as dúas partes. E a mí mo teñen dito, miña nai, por exemplo, cando empezaba a falar, me dicía, que mal educada, que estás hablando gallego e todos aquí hablando castellano. Mamá, pero todos me entenden. Esa é a base, sacar os prexuizos pa diante, que así foi como compuxen eu todas as miñas cancións, como estou aquí a día de hoxe e como conseguí todo o que conseguí. O sea, era o meu... Ti sabes, cando queres conseguir algo e o queres xa, pois así foi, e aquí estou, e aquí vos estou explicando por que estou aquí e o que vou facer. Disculpade que me vou poñer a cantar, pero teña voz un pouco bastante mala, verdade? Así que si desafino non vos riades. Bueno, moitísimas gracias por escoitarme, que non... Bueno, vou presentar a miña primeira canción, que ten videoclip, podelo buscar no YouTube, son Pauliña, e titúlase Camiños. E a canción vou vola explicar, que me fai ilusión. Nun principio, se vedes o vídeo non vades saber de que se trata, pero se acabades o vídeo, que a mellor non vos guste e o sacades, pois a canción vai de violencia de xénero, que é un tema que chega bastante preto das persoas que o viviron, e xa vos digo, eu escribo do que sei, entón espero que vos guste, se titula Camiños. Perdón si desafino.
igual que estes vos aquí, dedico a miña nai, que sempre lle dedico. Hubo un momento da miña vida que, así pola vosa idade, cantos son ustedes? Bueno, con 18 anos... Bueno, cando se acaba o bachillerato eu collín e dixen non volvo a estudiar e marchei para Reino Unido, me pasei 7 meses en Reino Unido así, a la locura, pois como decides vos. Traballei, estudei ali o que puiden, fixen o que puiden, estou de volta nesa estancia ali eu compuxen unha canción. Cando un pasa malos tempos, todo ese rollo económico que estamos a sufrir agora, que chegan as eleccións aí, vos ainda non podes votar, pero non temos moito onde escoller, así que esta canción titúlase Non é ficción. Pois iso vai das épocas actuales de agora. Se algún día dou un concerto por aquí, me gustaría que algún de vos viñera a dicir non canta tan mal como está cantando hoxe. Non é ficción. Eu quero ver como os tempos van cambiando, como os meus pais seguen traballando, pra logo ver como outros van chupando, manter os porcos pra quedarnos sen zapatos, baixar o lombo pra que coman só uns cantos. É un oficio que todos vamos herdando. Non é ficción o que vos estou contando, naciu fai pouco xa me estaban controlando, e ti persistes que a loita rematou, e nos pensando que aínda non. Mais manipulados, con leis de merda e cos puños ben atados. Xa nin falemos das mentiras que contades, a policía xa non ten autoridade. Non é ficción o que vos estou contando, naciu fai pouco xa me estaban controlando, e ti persistes que a loita rematou, e nos pensando que aínda non. E nos con verbas defendemos ideais, e vos polos cartóns estades a matar. Capitalismo e neglixencia son as chamadas novas formas de violencia. Non é ficción o que vos estou contando, naciu fai pouco xa me estaban controlando, e ti persistes que a noite rematou, e nos pensando que aínda non comezou. Ahora canto vos unha coa que podedades dar palmas ou algo. Sí. No último disco de Nao, que se tedes oportunidade de escoitade, son todo colaboracións e versións.
Gamba. A canción na que participo ten un nombre en francés que eu non sei pronunciar, supoño que será Je Veux, escrito. É unha versión de Zaz, non sei se a coñecedes, unha rapaza que canta en francés super ben, tamén cantautora. Se tedes a oportunidade de buscalo en YouTube, pois buscadeo. Isto de nada, Je Veux. Quero ver onde camiña integridade non camiño depresivo, esta necesidade non hai vento que o derribe, onda non mar para correr, pensar, fuxir e non regresar, tocar cos mans a liberdade e non mirar xa máis cara atrás, romper, medrar, amar e non renunciar a ser feliz, seguir a soñar, a morrer co corazón entre as mans. Quero ver como respiran as nosas vidas en un filtro azulado da súa desidia, coa miña lingua lamerme as feridas e non deixar de revelarme e actuar, tomar partido, facer ruido pensando en plural, quemar o circo das mentiras co meu cantar, para correr e pensar, fuxir e non regresar, tocar cos mans a liberdade e non mirar xa máis cara atrás, romper, medrar, amar e non renunciar a ser feliz, seguir a soñar, a morrer co corazón entre as mans. Ora palmas todo na última parte do estribillo, 1, 2, 3, sí. Correr e pensar, fuxir e non regresar, tocar cos mans a liberdade e non mirar xa máis cara atrás, romper, medrar, amar e non renunciar a ser feliz, seguir a soñar, morrer co corazón entre as mans. Moitísimas gracias, de verdade. Me din que podo tocar outra. Vou pensar. Unha lenta ou unha rápida? A full. Vale, pois, entón, se me pedides unha lenta, No, a tope con todo. conta. No, a ver, escoitade, eu vou facer unha versión, xa que estades aquí. E de paso conto vos, a miña primeira tatuaxe Enseño. foi... Ahora teño 10, non é a primeira, o sea, a primeira vez foi unha... Sí. Bueno, a miña primeira tatuaxe, que é a que teño máis escondida, é un sempre adiante, que tatuei gracias a Bituco, que é a persona que escribiu esta letra de Rusia, que tamén Dios que te criou ten... Son capaz de isto, xa está. Pois Dios que te criou fixo unha versión de... Bueno, unha versión coa mesma base fixo o sempre adiante de Ruxe, e eu fixen as dúas xuntas. Así que espero que vos guste. De verdade, se algún día tedes un día malo, poñedes esa canción e un ánimo que flipades. Sempre adiante de Ruxe. Non vou ser capaz
para cantala. O tempo pasa e é que o tempo non para. Mentres arredo das nostalgias do pasado, pero os cemitérios van se enchendo de amores e o corazón vai baleirando de amizades. E a cada paso mal e a cada mal momento, mido de erguerme, póñome en pé, berro. Adiante, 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 sempre adiante, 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 sempre adiante. E ás veces son monstruos enormes que dan medo, e ás veces son fantasmas que se meten dentro de mí, no máis profundo do cerebro. E roen todo, escachan, rompen, cachan todo. E a cada paso mal, e a cada mal momento, mido de erguerme, póñome en pé, berro. Adiante, adiante, sempre adiante, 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 sempre adiante. Lume unificador, queremos lume, lume para que arda toda a merda que te afunde en cementerios de vaguas que non foron choradas. Chora como un home, cintas puñaladas, cicatriz tras cicatriz, punto por punto. Sente las feridas do teu tempo no teu lombo, pesan e ás veces escocen, e ás veces por sorte nada máis que son roces. Temos que botarlle whisky huevos para que pechen, para que deixen de doer e que non sanguen. Temos que vivir ca ironía de que o día a día é único que temos, revelarse. Adiante, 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 sempre adiante, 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 sempre adiante. Vou sacar unha canción así. É unha canción que puxen fai pouco, porque desgraciadamente me enamorei, pero xa acabou, sabes? Entonces estaba aí para todas as rapazas. Cando te enamoras, que dices, que bonito, pero despois non mexes tan nostálgico. Bueno, pois compuxen isto que para as rapazas máis que para os rapaces. A ver se me acordo. Esta é para vos, que é a primeira vez que a vou tocar, se me confundo, sinto. Buscando una lua entre sorrisos de papel, e atopeime ca amargura de que me alentou facer todo o que non quería, dicir que non ia beber. En canto el me quería, eu xa deixaba de ser. Sentíame tan posuída, con inquedanzas no saber. E agora dis que non te queres decatar, escorregando as mans pra facerme calar. Este non é xeito de gañar. Gustoume probar varias camas e desfrutar de máis placer.
mis vicios sometida. Puro egoísmo es sen querer. E agora dis que non te queres decatar. Escorregan as mans pra facer ver calar. Este non é xeito de gañar. E cos teus beizos ben gastados, vernos dispostos a suar. Estaba todo preparado, había que chegar ao final. Este non é xeito de gañar. Sonou moi mal a guitarra, sinto moito. É unha canción moi personal, pero é para as chicas. Bueno, moitísimas grazas por convidarme aquí, que creo que nunca pasei tan ben nun instituto, que hasta aplaudichedes aí, guai. Moitísimas gracias. Hai Facebook, hai YouTube, se me queredes buscar. Paula Chaves no Facebook e no YouTube Pauliña, mellor, que estou por Pauliña en todos os sitios. Son pequeniña. Bueno, moitísimas gracias, espero que algún día vervos por algún dos meus concertos ou os de Nao, gracias por convidarme, e sinto da voz. Un aperto a todos. Eu vou a falar de Daqui da Ría. Bueno, Daqui da Ría é unha banda galega de ska punk e reggae conformada por 8 persoas procedentes de Valmillor, en Galicia, Vigo, fundada no ano 2003, fan numerosas críticas políticas e sociais en contra do capitalismo, o consumismo e a alineación. A súa música é descrita como alegre e divertida, tratando de transmitir a máxima rebeldía e alegría. Defenden o internacionalismo, a liberdade e a diversidade cultural. Numerosos colectivos sociais galegos utilizan a súa música para diversos proxectos. En varias entrevistas, o grupo ten manifestado que nas xiras fixeron por todos os países de Europa, Alemanha, Italia e Francia, quedaron maravillados vendo como as cancións que máis coreaba a xente eran as que estaban escritas en lingua galega. Eles fan cancións en máis de 12 idiomas. Teñen moitas cancións en castelán, pero despois de que ver a xente que a xente cantaban as cancións que fixeran en galego, manifestaron a súa intención de compoñer máis na súa lingua, o galego. No vídeo que vamos a poñer a continuación vense músicos dunha multitude de bandas galegas que cantan en galego, Cenza, Heredeiros da Cruz, e na canción falan da vida en común que teñen as bandas galegas, que de aquí para lá van tocando as súas cancións.
presentar de dinamización lingüística, por exemplo. Este grupo leva 10 anos, estou convencido de que ningún de vos o coñece. Igual que moitos grupos, igual que Nao, no que colaborou ela, son moitos grupos que son unha referencia a nivel musical galego. E o que queremos é, bueno, que os coñezades máis. Un dos xeitos de coñecelos máis, pensamos como teríades acceso a este tipo de música, crónicas. Entón pensamos en traer a xente que fai un blog e un programa de televisión que se chama Galiza Música, no que atopades un montón de contidos, crónicas, música, descarga, entrevistas, moitísimas cousas. Entón decidimos poñernos en contacto con eles, ven desde el 11 para presentarvos o seu proxecto. Entón, agora vai vos presentar este proxecto, aquí vos con ele. Hola, pois, bo día, non? Moitas grazas primeiro, non, por convidarnos, non, por convidar a Galiza Música a vir aquí e contarnos un pouco o que facemos, porque precisamente o que facemos polo que di, non, Xavier, non, porque hai moitísimos grupos e xa non xente máis nova, como pode ser Pauliña, que leva pois menos tempo, sino xente que leva, pois, no caso de Ruse, que falou era deles, levan 20 anos facendo música, si son coñecidos, porque son recoñecidos, por exemplo, en Santiago, cando tocan, presentan, levan 3 anos presentando o disco na Sala Capitol, 3 anos seguidos con disco novo, enchendo a sala, non? Que isto é algo que pois era impensable na música galega igual hai uns anos. Non si hai repercusión, pero gustaríamos que houvese muitísima máis, non? Entón, por iso, nos encanta, veño eu neste caso, non? Encantados de que nos trallades aquí, non? Non me presentei, chamome Dani, son un dos membros deste colectivo que montamos esta web. Eu non son tan novo como Pauliña, hai máis anos que estiven aí abaixo, como alumno, pero en que Galiza Música temos xente moito máis nova. De feito, a última persoa que se uniu a colaborar na web é un rapaz aquí de Compostela, o Brais, que ten, pois, penso que 20 ou 21 anos, bueno, pois está tamén colaborando. E nada, nos o que facemos é unha web que leva 3 anos traballando na rede, porque topamos que non había un referente claro, non, que xuntase, que falase da música que se fai en galego neste país. Sí que hai algunhas webs, ou había de sempre, como por exemplo Gastas Pista, que é unha web histórica que leva, como ponen eles na súa cabeceira, informando sobre a música galega dentro do século XX, porque van dentro do ano 1999, pero moi centrados na música tradicional, que sempre a música folk tradicional aquí no país sempre tivo moita máis chegada, sempre, pois, a xente, así como, por exemplo, igual non coñecedes a Vaqueira Ría Nao, se vos digo, non sei, Milladoiro, Berrobueto, grupos dese estilo, igual si que vos son un pouco máis, non sei, coñecedes a Milladoiro, soavos ou non? Algo así, non? Sí, a Treixaduta, por exemplo, como di Pauliña. Pero a música, o rock que se facía non só o rock, o pop, o punk, o heavy, o hip hop que se está facendo en galego, coñecíase menos, non había un referente. Entón, éramos a web que comezou sendo realmente un proxecto case persoal dun amigo meu, que éramos os que facíamos iso, e foi se nos juntando moita máis xente, e chegamos incluso a facer un programa de televisión, que estamos emitindo aquí en Santiago, ves en NosTV, por aquí non, por Compostela, pois emitiuse, empezamos tamén se emite en local e a Vigo, está na rede, unha maneira pois de sacar a luz non o que se fai da música do país. Entón, se vos parece, para que vexades un pouco o que facemos, podemos poñer aquí a cabeceira, o programa esta cabeceira da primeira temporada, na segunda temporada cambiamos, somos así de sobrar, vamos a cabeceira por ano, e, bueno, para que miredes un pouco de que vai, aí vos vai a cabeceira do programa.
xa ten nome, a web. Pois esa é a cabeceira do primeiro programa que fixemos en televisión, que aparte nos non pensetes que teñamos moita idea disto, pero realmente hai unha persoa que sí, que é Martín, que é cámara de televisión, que traballaba de feito nunha televisión local de Vigo, e foi o que un pouco nos abriu as portas ali, e o que leva todo o chollo técnico de montar, etc. Pero todos os demais, presentadores, fotógrafos, a xente que ilumina, non teníamos ninguna idea de facer isto, metémonos para adiante, porque, bueno, tamén hai moitas cousas na vida, non se pode, porque moitas veces vamos a decir, neste campo e noutros moitos, non, que non fagas iso, que non o sabes facer, ou como te atreves a facer outra cousa, non? Imagino que Pauliña pasou cando se puso a cantar, igual houve xente que, igual porque a xente foi así, que te bota para atrás, non faz iso, non faz e tal, hai que facer as cousas, mellor ou peor, hai que botar adiante, nos metémonos, o que non esperábamos da música era ter tanto repercusión como tivemos coa web e co programa, non? Porque igual non tanto aquí, non? Pero logo cando se empezou a emitir, a maioría somos de Cangas, do Morrazo, do Bueu, alguma xente de Vigo, hai xente de máis sitios, non? Pero os que comezamos éramos todos de Cangas e de Bueu, basicamente, de algún de Vigo, e pola rúa parábamos a xente e decíanos, non, pois, mirei onde na televisión, un programa, tal, zapeando de noite, tal, salías na tele, entón, quero dicir que démonos de conta do poder que ten a televisión, non sabíamos xa, para chegar ás casas e para chegar a xente, unha maneira moi boa de transmitir e de ofrecer o que se fai, non, daquela campo, non? E non había, ou apenas había que poñerlle un neno, ou como buscar para poñerlle un neno cancións e música en galego. Non estaba tampouco, non había ninguna web onde poder coller 20 vídeos unha tarde e pasarte unha tarde co teu fillo mirando música en galego ou cosas polo estilo, non? E tamén intentamos sufrir un pouco iso, porque non había como facelo. Bueno, que máis vos conto? Pois conto-vos un poquinho da web, non? Na nosa web o que temos son varias seccións, nós somos un webcine, como hai moitísimos máis en internet, dedicado á música. Temos pois unha sección de novas, onde vamos metendo actualidade, notas de prensa que mandan os grupos, pequenas breves que vamos topando pois nas redes sociais, no Facebook, no Twitter. Depois temos outras seccións un pouco máis traballadas, unha sección de crónicas, onde imos a concertos, bueno, pois vemos o que hai, facemos fotos, gravamos vídeo, facemos a nosa crónica, facemos críticas de discos, dos traballos novos que van saindo. Temos unha sección audiovisual, onde ademais de estar os vídeos que facemos nós, os nosos programas de televisión, pois tamén están videoclips de grupos galegos. Temos, por exemplo, o videoclip de Pauliña, moi chulo, impresionante, que fixo con Pixelín, con Pix, que aquí tamén de Santiago. Bueno, pois centos deles máis, non? Entón, convido-vos a que vos mergulledes na web, a que busquedes en Medo. Hai de todos os estilos, non ten que gustarvos todo, pero seguro que vai haber algo que vos guste, porque cada persoa ten, bueno, o seu estilo de música. Eu, xa vos digo, hai anos que hai moitos anos que non son alumno, son profesor, ademais. Eu, pois, teño comprobado os meus alumnos, porque son así de pesado, métolles, fago aí autobombo, non, do que nos facemos, e cando podo, pois, métolle algunha canción, ou recomendolles que miren isto, e notei que a resposta en xeral é moi positiva, porque eu teño, no IO, que onde vivo eu, pois os rapaces, a rapazada bastante heavycheira, moito heavy ou metal, e claro, eles escutan grupos de fora, grupos que cantan en inglés, con nomes extraños, eu algún coñezo, outros non os coñezo, que fan moi boa música, é innegable, que son recoñecidos moitos deles a nivel mundial, outros non tanto, porque hai xente que lle gusta grupos que non son recoñecidos, pero moitos deles non coñecían o que se facía aquí, descoñecían os grupos que facían metal ou heavy en Galicia e en galego. E cando os coñecen, cando os descubren, pois quedan asombrados, porque danse de conta que lles gustan, non? E isto un problema que leva vendo aquí hai moitos anos. Por exemplo, imagino que todos vos sodes de aquí de Santiago de Compostela, non? Se non todos, o 99%. Algún de vos coñece algún grupo aquí de Santiago que faga música? Cabe igual que se en galego ou en castelano? Toque de queda. Perdón? Toque de queda. Toque de queda. Vale, eu non coñezo. Que grupo que fai, imagino Paco? Es un cantante. Es un cantante. Es tío cantante do grupo? No, es uno. Ah, é un solo. Vale. E alguén máis coñece grupos de Santiago por aí?
Es Carmiña, vale, moi ben. Algún outro? Que non estabas, que me tapa. Venga, non, libre. Arce, moi ben. Vale. Coñecedes algún, pero se vos digo, por exemplo, como dixo antes Paulina, coñecedes a Justin Bieber? Sí. Ainda que non miramos, algúns, coñecédelo. Non sei, Alejandro Sanz, coñecédelo, a Leiva, imagino que tamén coñecedes moitos, non sei, hai moita música que se coñece, non sabemos, coñecemos, por exemplo, o último vídeo que Justin Bieber sube a YouTube, ou a última ocurrencia que se ocurre facer, a él ou a calquera outro músico internacional, e sabemos entón que un rapaz de Canadá que se enfadou coa moza, ou que se desenfadou, ou que tivo unha polémica porque foi un maleducado na recepción do hotel, ou non foi, porque as redes sociais bombardeanos con iso, dinos o que fixo tal persoa, tal outra, despois non coñecemos, ou sí, coñecedes algúns, porque eu acabo de dar unha sorpresa, porque a veces cando fago esta pregunta atopo un silencio sepulcral, os rapaces non coñecen, o sea, ten un sitio grande, un sitio con moita cultura, non? Pero se vas a unha vila como pode ser Cangas ou Cambados, cualquiera así, pregúntase aos rapaces da vosa idade, pregúntase se coñecen algún grupo da vila, moitas veces non o coñecen, de acordo? Entón, sabedes, ou sabemos todos o que fai tal músico, o problema que tivo tal músico coa súa parella, ou o último escándalo que montou nos premios non sei o que, e descoñecemos o último videoclip que fai un grupo que está formado por rapaces que igual vive a 3 rugas onde vivimos nós. Entón, quede claro que eu non digo que non vas a escutar música de fora, porque eu sou o primeiro que me molan moitísimo grupos de fora, pero a vosa realidade, a vosa maneira de ver as cousas, o que vos sentides, como vos vedes o mundo, que mo vai transmitir sempre dunha maneira moito máis próxima a vosa, unha maneira moito máis entendible para vos, é a xente que fai música onde estades vos, de acordo? Que é onde sodes vos e que ten os seus problemas, que está rodeada de alguma maneira da mesma bagaxe cultural e social que vos rodea a vos. Isto non pois vivimos en certa liberdade, de acordo, nun sistema que se vive democrático, non? Entón, para poder chegar a iso, a esa escolla, tanto a escolla da lingua que vos empreguedes ou a escolla dos produtos culturais que consumades, pagando ou sen pagar, que iso tamén sería outro debate, para poder ter liberdade aí, tedes que coñecelo todo. O sea, ninguén pode falar de que ninguén pode escoller libremente o idioma no que fala, no caso do noso país, por exemplo, aquí en Galiza, se non coñece perfectamente as dúas linguas, que non as domina ben, e despois, cando teña certa idade, di, bueno, a min apetece falar así, ou falar de outra maneira, ou alternando unha coa outra, ou do revés, se quere facelo. Pero, dende un coñecemento. Isto pasa un pouco igual coa música. O tema non é que escutar só música galega, ou escutar máis música galega, o tema é que coñezades o que se fai. Se sabedes o que se está facendo, a partir de aí tedes a liberdade de escollelo ou non. De decir, pois isto si me gusta, vou non escoitar, por exemplo, agora que escoitastes a Pauliña cantando aquí ao vivo para todos vos, pois podedes decidir, pois a min gustoume, cando vas a un concerto penso ir, a mí non me gustou, non me interesa o que fai, buscar outra cousa. O mesmo pasa con todo, o que non coñece, o que se pecha, o que non abre novas portas, o que non mira, o que está a facer en calquera campo, pode pensar que é moi libre, porque escuita os seus 3 grupos preferidos, non o movas de aí, pero no fondo non ten liberdade, porque descoñece, e o descoñecemento, a ignorancia de calquera cousa en calquera campo, nunca está vinculada coa liberdade, nunca nos pode levar a liberdade. Entón eu, simplemente, eu que veño aquí hoxe xa vos digo, de Feta Música, mándame que son o máis vello, entón xa me mandan así a dar charlas, a non me queren no traballo do día a día, nos concertos, pero eu só vos animo a que coñezades, e non só a nosa web, que está en Feta Música, está a vertedeorellas.com, que se fai aquí en Compostela, está Vineiro.com, que se fai na Coruña, está Jastas Pista, que se fai agora dende Vigo, pero bueno, leva moitos anos facéndose de moitos sitios. Hai moitísimos blogs a nivel local que falan de música, hai bandcamps de grupos agora que todo o mundo sube libremente, a maioría dos grupos galegos suben libremente a súa música en internet para que polo menos se pode escoitar con liberdade, a veces incluso para poder descargala. Nos mesmos en Feta Música temos música de máis de 35 grupos que está para descarga totalmente legal e gratuita, porque os grupos
como decía daqui da Ría na canción que vos puséramos compañeiros, a nosa música é do povo e ten que ser para o povo, iso é fundamental tamén, non? Na liña que temos nós en que da música, nos só colaboramos, só damos bombo de alguma maneira a aqueles grupos que traballan con Creative Commons, con licencias de creatividade común, que fan o seu produto e non buscan un retorno económico inmediato sobre él, sino que buscan expandir o que fan e que chega máis xente, nos traballamos así. Bueno, iso é a idea central desta mesa redonda, pois era iso. Nunca é un camiño a apartar cousas. Dende aquí non vos queremos transmitir que deixedes de escoitar música en inglés, en francés, en portugués, en castelán. Non é a nosa idea. Todo o contrario, a nosa idea é que coñezades o que se fai aquí. Eso é con esta mesa redonda o que queríamos chegar é... Hai moitas cousas aquí que son interesantes e que con un clic estou practicando en casa aquí. Podedes coñecer. É unha mágoa para nós que dentro de toda esta información se quedara que decíamos bueno, entre el 34 e el 39 hai anos non había estas posibilidades. Agora con nada podedes coñecer moitas cousas que están cerca de vos. Si me olvido da letra, sabe da voz? Sí, cantamos. Non vale tocar este niño 3 veces. A tope con todo, Roda. A una isla, espérate, a una isla del Caribe he tenido que emigrar y trabajar de camarero lejos de mi hogar, de la morriña, del hogar de Breogán, cando soa a muñeira.
sí, que sodes seguro que super inteligentes como a mí. Escoitade, vichedes el Club de la Lucha? Pois eu teño unha versión de Where is my mind que é o soundtrack oficial del Club de la Lucha, que son un pouco friki. Pois eso, con Vintuco Neira, a primeira vez que me subí un escenario toquei isto, fixeno moi mal, espero facelo hoxe mellor. Los pies no aire, la cabeza no es que intentaron probarse en tu collar. Romperás, escarcharás, pensarás, preguntarás. ¿Dónde está? ¿Dónde está? Todos juntos vinieron a hablar. Sin respuesta tuvieron que marchar. ¿Dónde está? ¿Dónde está? Minha mente, ¿dónde está? ¿Dónde está? Minha mente, Vinde a un concerto que son gratis. E canto vos 17 cancións e me falta. La última, y luego tienes que marchar si quieres. No blog de la música que imos colgar. O que non queredes ir pa clase que sí. No blog de dinamización do cole imos colgar o blog de Galiza Música, onde podedes moitos contactos de música, ao seu vídeo e máis cousas, vale? Última, esa marchades. O único tema que teño grabado moi profesionalmente é un tema que se vai utilizar para unha webserie nova que se titula Xa o dicía o porco. Sí, é inspirado no Xabarín Club. É cortiña, así que vos vou cantar. que se larga. Ángel, canta tú.
vos vou a contar. Entre mortos e vencidos polo medio estaba o mar. Dun suspiro último alento cada volta hacia atrás. O que importa somos sentir